Hai un mes, polas festas do San Xoán, quixen comentar unha cousa que vin anunciada aquí en Carballo sobre o punto violeta, que repartían uns tapas pa a copa para evitar a sumisión química. E quixeno comentar e pensei: non se vai entender. Xa o comentarei cando poida explicalo un pouco máis, non? Como é esa mostra microscópica de algo moito máis grande que está pasando e que, a ver como o explico, non é ningún avance na loita contra a violencia sexual. O cacharro é isto, é coma un coletero, o que repartían aquí é coma un coletero, porque todo o mundo sabe que, pois, as mulleres vailles ben levar un coletero na man. É téxtil, que comentar do contacto de produtos alimenticios ou, dame igual, de consumo con material téxtil, sabes? Ao paso das horas, non sei, pensadeo vós, pero a realidade é que comeza a formarse aí merda, bacterias e cousas. Pero bueno, que máis podería comentar? Isto móllaseche co chanqueiro, cando non estás bebendo, exactamente que vas levalo na man cheirando aos que sexa que bebes. E despois lévalo no bolso, terás que levar unha bolsa de plástico. Chegas á túa casa con isto, non bebín, mamá. Sabes, é que cho pode ulir e xa sabe o que bebes. O que sexa. Hai modelos, hai un mercado disto, que na loita contra a violencia sexual trata de que as mulleres tapen a copa. Porque o avance foi que agora é máis fácil acceder a drogas para a sumisión química, é máis fácil, practícase, e o avance é que tapes a copa. Este é todo o avance feminista. Pero onte vin isto no Instagram e despois comenteino cunha amiga que ten capacidade de abstracción, como a min, para ler ben, e incluso ela foi un pouco a que me acabou de fiar, non, o meu discurso mental. La Unión Europea de Radiodifusión lanza una guía para evitar la sexualización de las atletas en las retransmisiones televisivas. E daquela, a guía ven a dicir que fotos sí e que fotos non. Vou vos poñer por aí, que sí e que non. Avisando, non, a prensa e televisión, dentro do deporte feminino, que imaxes son correctas e cales non, para que os homes non sexualicen esas imaxes. E saen imaxes de atletismo, joder, que moitas delas di o que ten é que abrir o plano para que non poidamos ver a execución. E eu, sinceramente, falabámolo, non? Se vamos abrir o plano e non poder ver unha execución, abrámolo para eles tamén. É dicir, non se pode asistir desde a túa casa ao deporte porque resulta que unha masa de homes non están vendo o deporte cando poñemos mulleres. Están sexualizando a muller. Joder, ves aí esas imaxes do salto de altura, joder, claro, é que sae o pube, claro, nadie se vai fixar a canto pasou da barra. Vanse fixar se ten a cona flaca, gorda, ou ancha, estreita,
non sei se lle querían lamber ou querían directamente meterlle a pirola. E daquela, pois vamos pasar por alto que esa muller adestra todo o ano para esa competición, ou 4 anos, cando son as Olimpiadas, amosar, non, a execución do exercicio, non porque a sexualizan. Vale, pois abramos o plano para todos, e daquela fagamos visible que hai un problema real de que os homes, e aquí poderíamos falar como o consumo masivo de porno e que tipo de porno está afectando esas cabezas, isto ademais é neurociencia, estás adestrando para deixar de ver seres humanos e ver obxectos que lla poñen dura. E dá igual o que este facendo a paisana. A min hasta me volveu á cabeza aquel que supostamente era amigo meu, que dixo aquilo de calquera home e muller, se son amigos, é natural, é a natureza, así, que acaben liándose, que acaben tendo sexo. Que foi esa cousa, sí, conectas todo e daste conta de que nada disto é avance ningún, que ten que ver con unha regresión absoluta respecto dese odio á muller, dese vernos obxecto de consumo, o sexo xa tamén como algo que consumir, non como intimidade nin nada. Igual que tes 5 amigas e ti na túa cabeza sempre vas ter pendente que aí a podes meter. O deporte feminino, hostia, para ti é como a antesala do porno, porque, joder, mirás como van, tío, sabes, vestidas así. Cando vas as rapazas por aí de copas, pois, hostia, é que é normal que os tipos ya queiran meter. Como é natural, como dixo o outro, é a natureza masculina, que non está ben desenvolta e non pode controlar os impulsos, é que non o sei. Todos os avances tratan de protexer á muller, tapando a copa, abrindo o plano no deporte. Pois deixo un vídeo de como en Irán se retransmite o atletismo feminino. En Irán, porque, por exemplo, en Paquistán non se retransmite normalmente, en Afganistán está directamente prohibido, porque, claro, sabes, os homes non poden ver mulleres así, con pouca roupa. Con ese vaso, se volvo ao principio, non os estamos protexendo as nenas dun home de box, senón simplemente dun home do mundo actual, como o meu amigo, sí, que simplemente non poden ver as mulleres como seres humanos e non poden ver nada do que nós facemos como algo, pois que sí, que se podería celebrar, que se podería admirar. Non, porque a súa cabeza sexualiza todo o que ten que ver con nós. E daquela temos que celebrar que teñan que saír e tapar a copa, que non se retransmitan os deportes femininos
atendendo a criterios deportivos para que poidamos disfrutar das execucións e de todo isto, e non máis. Non sei exactamente que estamos celebrando, porque eu creo que non hai nada que celebrar. Pois eu, como vin aquí en Carballo, a esquerda, vendéndonos como a un avance, que as nosas fillas teñan que saír con medo aos homes, cona, porque despois din: joder, como sodes e tal? Hostia, temos que mandar as nenas con medo aos homes, porque isto sabemos para quen se fai. E para protexelas de quen? Aí non hai dúbida, en canto a sexo e xénero. E temos que celebrar que, bueno, que o deporte que practica unha muller sexa secundario. E o foco ten que estar en como a ven os homes cando ela fai deporte. Paréceme terrible. E repito, non é para protexer a ninguén da ultradereita. É para protexela dos homes, de todos. E a isto chamámoslle progreso. Pero eu chamolle involución. Porque cando en Irán retransmiten así o atletismo feminino, en realidade a lóxica é a mesma. Está ben que fagan deporte, pero hai que protexer a esas mulleres, tapalas. Bueno, en Europa abrimos o plano, así como a un primeiro paso. Para pensar, para reflexionar.